Esta mañá arrancaba un novo obradoiro de emprego que desenvolverán de xeito conxunto os concellos de Lousame e Noia. Na iniciativa formativo laboral subvencionada pola Xunta, a través da Consellería de Economía, Emprego e Industria, participarán un total de 20 persoas en situación de desemprego. Serán 9 meses de formación, na que a parte teórica se complementará coa realización de traballos de aproveitamento forestal e conservación e mellora de espazos públicos en ambos os dous municipios. Eu quero que reflexionedes sobre a oportunidade que é, sobre os fondos públicos que non son de ningún político, senón que son dos cidadáns, que se destinan a facer este tipo de actuacións polo emprego e do que sodes destinatarios. Que aproveitedes, eu digo isto porque é para que aproveitedes ao máximo a formación que vos van a impartir, que non a veces non se reflexiona suficiente sobre a oportunidade que é para obter o título de profesionalidade. Son moitas as tarefas que ides a ter a oportunidade de desenvolver. O voso traballo vai a ter unha repercusión importante tamén para os veciños, porque as experiencias anteriores nos levan a comprobar que a parte da formación que vos adquirides, os veciños beneficianse dese traballo, beneficianse desas actuacións e contribuyen, como decía Teresa, a mellorar o aspecto deses parques, deses xardíns, desas zonas agroforestais sobre as que ides a actuar. Dende a Xunta destacaron tamén a importancia da iniciativa, que a través da formación permitirá mellorar as posibilidades de acceso ao mercado laboral das persoas participantes, nun sector ademais como o forestal, con ampla demanda nas empresas da zona. Obtense unha formación, un aprendizaxe, trabállase e isto fai que se melloren os currículums e, polo tanto, que as posibilidades de obter un posto de traballo e obter a tan ansiada inserción laboral sexa moito máis doado. A especialidade na que vades a participar neste obradoiro é aproveitamentos agroforestales e, nese sentido, decir que é unha especialidade moi interesante porque permite traballar polo medio ambiente, permite mellorar determinados bens dos municipios e, ademais, permite ter unha formación nun sector no que sempre existe demanda.